O informe encargado polo Concello ante os numerosos vertidos procedentes do emisario do Areal confirmou as sospeitas dos técnicos. O tubo está desconectado á altura do convento de San Antonio, polo que os vertidos están a afectar o banco marisqueiro dos Areos. O estudio desvela-nos, nos informa de que efectivamente hai unha fuga. Chamarlle fuga quedase un pouco curto porque realmente o que está é desconectado o emisario á altura máis ou menos do convento de San Antonio, dentro do mar evidentemente, e ali se produce todo o vertido de maneira brusca no medio do banco marisqueiro dos Areos. Isto ten diversos problemas. O principal é que toda a auga doce se libera ali bruscamente, cando realmente debería facerse de forma secuencial a través do que se chaman difusores. E tamén, cando se producen alivios na depuradora, cando chove moito e non dá abasto, pois están sendo vertidos directamente no banco marisqueiro dos Areos. Tras manter unha xuntanza cos responsables da empresa, da confraría e das administracións implicadas, o Goberno acometerá o arranxo da infraestrutura. O primeiro paso será volver a conectar o emisario para ver se segue operativa tanto o resto da tubaxe como os difusores que alivian auga nos distintos treitos. No caso de que a canalización estivese afectada, habería que acometer unha obra máis custosa. Sabemos se o resto está funcionando ou non, porque como leva moito tempo desconectado, pois igual ten sedimentos que obturan, impedirían a saída. Entón, o primeiro paso é conectalos e ver se funciona. Se funciona, pois teremos un problema menor e a inversión sería pequena o que habría que facer. Se non funciona, pois igual hai que instalar pois o resto da canalización nova con os difusores correspondentes ao final e o que o vertido se produzca no punto onde estaba previsto desde o inicio, desde que se fixo a primeira depuradora, que é cerca de Punto Ostreira, máis na ría, no medio da ría, de tal forma que ali, de forma secuencial, como decía antes, a través dos difusores, sale o vertido, se dilúe de unha maneira moito máis eficiente e non causa impacto no banco marisqueiro, non? A intención do Executivo é acometer as obras durante o mes de setembro, unha vez que os mariscadores extraian o bivalvo deste banco para evitar a súa contaminación.